As festas do Santísimo de Santa Cruz de Lexón foron collendo moita sona nos últimos anos, atraendo a numerosos veciños de todo o termo municipal da Pobra. A Comisión de Festas, en colaboración co Concello, traballou arreo para deseñar un programa de 5 días de celebración, con propostas culturais de telecer que se concentran sobre todo na fin de semana. 5 días de festa, de 6 ao 10, e bueno, decir un pouco pois que o Concello está aquí pois para apoiar, non apoiar este tipo de festividades que creemos que é importante por varias razóns. Unha, porque, bueno, pois as parroquias tamén teñen ese dereito a celebrar as súas festas, tamén é unha maneira de descentralizar a actividade pois do centro do Concello, de levalo un pouco pois tamén ao noso rural, que temos un rural precioso e creo que tamén é bo dalo a coñecer. E despois tamén, pois, fundamental apoiar a comisión, non? Esa labor altruista que fai esta xente que como Javier, que está aquí ano tras ano, pois pedindo mellorar todo, preocupándose para que a súa parroquia, a súa xente, pois teña uns diíñas de festividade que se merecen. O día 6, como todos os anos, temos dous grupiños, Open Dream, Colocón e pois un DJ, Jalai. E pois o sábado temos que, bueno, isto xa non está anunciado, que se programou ayer, que pagan que hai sección vermú, o sábado ás 12, a partir das 12, 2 ou 3 horiñas, por Fariña Bretal. E despois á tarde, ás 5 da tarde, como sempre, xogos paos nenos populares, con agasallos, e máis este ano vai haber unhas colchonetas gratuitas con monitor paos nenos e nenas. E despois a mexilloada con empanada gratuita de balde pa todos. E vamos a ter un grupiño, mentres hai a mexilloada, actuando o Chispas, e despois, a continuación, outra vez o DJ, o Jalaico. O domingo será o día grande coa misa solemne á 1 da tarde e posterior procesión en honor do Santísimo, acompañada pola banda de gaitas de Cuntis e Xiada. Os actos relixiosos continuarán o luns na honra de San Roque e o martes na de San Xosé. Os dous días haberá misa e procesión a partir das 6 da tarde, acompañadas do grupo de gaitas Xiada.